Boas noites. O Goberno local lucense conseguiu aprobar unha consignación de 6 millóns de euros para investimentos e subvencións. Os socialistas conseguiron aprobalo no pleno de hoxe. Grazas á abstención do Partido Popular, se ben recibiu duras críticas por parte da oposición. O Goberno local conseguiu sacar adiante no pleno de hoxe unha modificación de crédito por un importe superior aos 6 millóns de euros para o pago de subvencións e para facer inversións, a pesares de ter prorrogados os presupostos. Así, 4,3 millóns de euros destinaránse a inversións e 1,7 a manter as subvencións ao tecido asociativo. As obras seleccionadas son froito de acordos plenarios e de acordos e propostas dos grupos e gozan do maior apoio vecinal. E, ademais, encaixan no programa electoral socialista. É verdade que non son as únicas, pero son por envergadura as necesarias de licitar para que sexan unha realidade. Para a aprobación desta modificación de crédito, o PSOE só contou coa abstención dos populares. Aínda así, tanto o PP como o resto de forzas da oposición foron moi críticos coa xestión levada a cabo polo Goberno local. Un dos máis críticos foi o voceiro de Alternativa Cidadá de Esquerdas, Carlos Portomeñe, que ameazou con solicitar un pleno extraordinario para reprobar a rexedora Lara Méndez. A responsabilidade única é do equipo de goberno e da súa falta de xestión. Dende Ciudadanos, Olga Louzao acusou ao goberno local de falta de talante e de paralizar a cidade. Seguen a moverse nun clima de continua confrontación que vostedes mesmos xeneran e alimentan cada día, por non amosar o talante imprescindible nun goberno que está en minoría, que o son a pesar de que non lles guste, por empeorar cada día a situación interna desta administración. Os edis nacionalistas incluso abandonaron o pleno para a votación deste punto. Esta partida que temos aquí é unha entelequia e, polo tanto, non se vai cumprir. Non se cumpriu no 2016 tendo máis meses, non se vai cumprir neste, cobrado polo medio, co prazo de alegacións e que teñamos en conta que isto ata outubro non é real. Polo tanto, non vai sair adiante. Lugo Novo tamén acusou ao goberno local de actuar con prepotencia. Rematamos por coñecer as cifras deste crédito extraordinario e deste suplemento de crédito a través da prensa. Esta é unha mostra máis da prepotencia deste goberno. E os populares, a pesares de facilitar a aprobación da modificación de crédito coa súa abstención, tildaron de decepcionante a actuación do goberno local. Nos atopamos a 6 meses de que remate o ano debatindo sobre unhas proxectos, sobre un plan de actuacións bastante limitado. Resulta decepcionante, en primeiro lugar, a falta de respeto institucional deste equipo de goberno, desta alcaldesa, xa que tivemos que enterarnos polos medios de comunicación das propostas que tiña para este concello. Así, o goberno local conseguiu sacar adiante a modificación de crédito con toda a oposición en contra da súa xestión. Nesta mesma sesión plenaria tamén se fixo efectiva a saída da corporación do xa ex-voceiro do Partido Popular, Jaime Castiñeira. Castiñeira deixa o consistorio despois de 18 anos como edil e de 7 como voceiro, tempo no que foi candidato nas dúas últimas eleccións municipais. Castiñeira despediuse un a un do resto de edís da corporación, non sen antes pronunciar unhas palabras nas que sinalou que traballou sempre con honradez e dedicación. Respecto á súa sucesión, Castiñeira dixo que o Grupo Municipal Popular non queda fracturado coa súa marcha, senón que, tal e como dixo Baltasar Gracián, as cousas non pasan polo que son, senón polo que parecen. A todos os compañeiros e compañeiras das distintas corporacións nas que eu participei desde o ano 99, son moitos anos, de todas as cores políticas que estuvemos aquí, de todos e de todas aprendín moito, dunhas o que se debe de facer e doutros, ao mellor incluso o que non se debe de facer, tamén hai que aprendelo, e se algo non aprendín foi por culpa miña porque tuven grandes maestros nos meus grupos e nos de enfrente. E por suposto, quixera, se me permitides, un especial recordo a uns compañeiros. A un que afortunadamente todavía temos con nosotros, que é Arcadio Silvosa, o cal estou convencido de que todos lle desexamos o mellor para que siga recuperándose e lle mandamos unha forte aperta desde aquí, e os que non están, desgraciadamente, con nosotros, como é Marcos Cela, Pilar Iglesias Osorio, Pena Souto ou Rábade.
De todos eles, gardo un fondo recordo e, ademais, podo presumir de que tiña amistad con todos. Os do meu grupo e os de enfrente, o cual, desde logo, para eles e para min é unha honra. Para min, polo menos, a honra. Despois, quero agradecer, por suposto, a todos os empregados municipales, a todos e a todas, porque moitas veces, e sabémolo, sobre todo estando na oposición, cando lanzamos críticas ao goberno, dentro da nosa labor, detrás dese expediente que se fixo ou que non se fixo, hai unha persona. E esa persona suele ser un empregado público, un empregado municipal. E a veces, sin darnos conta, lógicamente estamos afectando claramente a él e a súas familias. E a veces salen na prensa noticias que non son as máis agradables para eles. E a eles lles quero pedir disculpas porque seguro que máis dunha ocasión ao longo destes anos se viron afectados. E agradecer o seu traballo porque eu sei perfectamente, son consciente que o Concello de Lugo ten no seu haber, desde logo ten un maravilloso equipo de empregados públicos. Que tamén prepara a súa despedida é o que ata hoxe foi voceiro de Lugo Novo, Santiago Fernández Rocha, que no pleno de hoxe presentou a súa renuncia como voceiro do grupo, se ben continuará aínda un tempo como edil. Rocha dixo que renuncia coa conciencia moi tranquila e satisfeito polo traballo feito durante 2 anos moi intensos. Rocha agradeceu o trato recibido neste tempo polos medios de comunicación, pola opinión pública e por toda a corporación. Sinalou que sempre se sentiu unha persoa valorada e que cree que fixo unha labor chea de honestidade. Como xa lles avanzamos onte, o mércores entregáronse as medallas Castelao, que este ano recaeron no presentador da TVG Xosé Ramón Galloso, no historiador Justo Beramendi, na gaiteira Cristina Pato, no grupo 9 de cociñeiros e no Centro Oceanográfico de Vigo. A entrega celebrouse na Igrexa Compostelá de San Domingos de Bonaval e estivo presidida polo presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo. Se queren coñecer todos os detalles da mesma, poderán, grazas a un programa especial que emitiremos aquí en Telelugo despois deste informativo. E isto foi todo polo de agora, pero voltamos nuns minutos con toda a información deportiva, así que non se a perdan. Boas noites. A Gran Muralla, unha das 7 maravillas. Tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa. Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. O si que vos tomades as cousas con calma, máis de 2000 anos, mi madriña. Josete é a última incorporación do Club Deportivo Lugo. Asina cos albivermellos por 2 temporadas. Confecciónase así o novo plantel do Club Deportivo Lugo, tal e como xa dixo o novo adestrador este martes. Estamos en ello y lo que sí os puedo garantizar que vamos a tener una buena plantilla, que va a ser una plantilla dentro de las posibilidades que tenemos nosotros, que tiene el Lugo, y que habrá que esperar un poquito porque los jugadores a veces no saben que el Lugo va a ser el mejor equipo, no lo saben de momento, hasta que no empiece la temporada. Ahora mismo piensan que jugar en nuestro equipo es mejor para ellos, pero seguro que vamos a tener un muy buen equipo y sobre todo vamos a tener la ilusión de hacer una buena temporada. Vamos a intentar que no sea excesivamente larga, me gusta trabajar con plantilla de unos 22 23 jugadores y conforme a eso, bueno, pues iremos adaptándolo porque al final te decía que hay un trabajo muy bien hecho por parte de la Secretaría Técnica y trataremos de organizarlo para que todo vaya bien. Hay equipos que la temporada pasada tuvieron 4 entrenadores. Al final había entrenadores aquí que no han querido continuar tampoco, no porque se les haya cesado o porque han tomado otras decisiones. Hay que ser optimistas y confiar en el press y confiar en Visto, confiar en mí y sacar un buen año, que es lo que queremos todos y no porque las cosas vayan mal, vamos a tomar decisiones rápidas y sí hay que tomarlas porque el fútbol a lo mejor a veces no tiene otro camino. Es un reto siempre que uno trabaja, yo creo que cualquier trabajo a cada uno tiene que motivar, siempre que empezamos en algo nos tiene que motivar. Lo importante es terminar motivados, eso es lo realmente importante en cualquier tipo de trabajo.
Y coger al Lugo, para mí, yo creo que hay muchísimos entrenadores que posiblemente, hostia, pues hubieran gustado estar en la posición en la que estoy ahora, por muchas cosas, por lo que decía, porque es un equipo que te deja trabajar, que es muy familiar, que a pesar de ser muy profesional, tenemos cierta armonía entre los dirigentes y eso es bueno para trabajar. Pero no olvidemos lo que he dicho antes, estamos en una categoría donde hay equipos de muchísimos años de historia también, con muchísimos años en primera división y que tampoco va a ser fácil conseguir retos o objetivos a corto plazo. El Lugo al final es un equipo que lleva ahora mismo 6 años en segunda división, que está fantástico, que está muy bien organizado, pero que nos queda mucho por crecer, poquito a poco seguiremos creciendo. Bueno, pues ojalá podamos llegar lo máximo que podamos, lo más arriba posible, pero siempre dentro de un proyecto que está marcado por el Presi y ese proyecto poco a poco tiene que ir cumpliendo sus pasos, ¿no? Isto foi todo pola nosa parte, pero poden seguir informados a través do xornal El Progreso e do portal do grupo elprogresogaliciae.com. Que teñan moi boa noite, deica mañá. A Gran Muralla, unha das 7 maravillas. Tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa. Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. Iso sí, a vosa é máis longa. A muralla, digo.